Con retraso llegó la conselleira de Política Territorial a la inauguración de las jornadas sobre el AVE que organiza el Concello. Una protesta de jóvenes la esperaba la llegada. Curiosamente no era para que la alta velocidad llegue antes, sino para que no llegue nunca. María José Caride habló de la oportunidad que representa para la ciudad esta infraestructura. Creo que, dende logo, a chegada de alta velocidade de Ourense vai a ser unha oportunidade para producir unha transformación, eu creo que histórica nesta cidade. Dende logo que se vai aproveitar para que poda gañar esa integración urbana, esa calidade de vida na cidade. E, sin lugar a dúbidas, o que temos que facer é as cousas ben. Ourense se está comunicando moito mellor por estrada, por ferrocarril, e o que temos é que aproveitar esta oportunidade para que Ourense poda ser esa verdadeira porta de entrada do AVE en Galicia e, polo tanto, poda aproveitar os potenciais que sin dúbida ten de atractivo, histórico, cultural, atractivo polas súas termas, polo potencial turístico que ten e tamén para o asentamento de empresas, polo tanto proporcionando servicios terciarios para que esas empresas podan instalarse en Ourense, na súa área urbana e, dende logo, o todo o seu carón. La conselleira manifestó el compromiso de que la alta velocidad llegue a Ourense en 2012. O compromiso do presidente do Goberno de España sigue sendo, por suposto, o ano 2012, o do presidente da Xunta de Galicia tamén, polo tanto, imos traballar para que se cumplan eses obxectivos. Sin lugar a dúbidas, creo que Ourense experimenta unha transformación importante no proxecto que tiña anteriormente. Unha modificación, unha transformación froito do traballo do Concello, por suposto tamén do Ministerio de Fomento da Xunta de Galicia. Dese traballo conxunto vai sair un proxecto moito mellor para esta cidade, un proxecto, unha aposta para que se produza unha transformación, unha verdadeira transformación urbana histórica na cidade de Ourense. Polo tanto, eu entendo que o principal debe ser que ese proxecto teña as claves para o futuro da cidade. E, polo tanto, que o fagamos ben. Ese debe ser o noso obxectivo. María José Caride también sugirió la posibilidad de que el AVE llegue a Ourense antes de que esté finalizada la nueva estación, algo que ya ocurrió en otras ciudades. Hai outras cidades en España, por exemplo, Valladolid, donde chegou a alta velocidade sin rematar a transformación da súa estación. Polo tanto, podemos estar pensando nun modelo local chegue a alta velocidade a Galicia con independencia de que non este rematada a estación de Ourense e, por suposto, apostemos porque esa reforma sea para o futuro da cidade.